Na Costa da Morte, o lobo é un animal nocturno. Non sempre foi así, pero por mor da grande presión que sofre por parte dos homes, o lobo aliméntase como amosan estas imaxes, agochado na penumbra. A noite é o único aliado que ten este animal tan denostado no medio rural. Ás veces é posible albiscalo na alborada, entre os toxos e os muros de pedra das chairas, cando se retira aos recónditos encames para pasar o día. Os numerosos parques eólicos que se instalaron na Costa da Morte abriron o monte e transformárono en inmensos parques industriais, de escaso valor ecolóxico. Pero, pese a esta desfeita, o lobo adaptouse a este novo ambiente. As novas infraestructuras das autopistas supoñen outra volta de rosca importante para o tránsito dos lobos. É de seguro que os grupos quedarán aillados uns dos outros, xurdindo deste xeito a endogamia entre as mandas. Pero se isto non era dabondo, unha nova ameaza aparece de novo nestes montes tan devastados. Os valados. Inmensas extensións de malla mesta pechan os montes e impiden que moitos animais salvaxes podan transitar libremente dun monte a outro. Estas cercas instálanse para a gandería extensiva de vacuno e tamén cabalar. Moitas delas atópanse subvencionadas con cartos do Estado e da Unión Europea, e o resultado é moi negativo para a fauna salvaxe. Faltan controis sobre as consecuencias que estas accións tan nocivas producen sobre os biotopos. Por outra banda, aprecianse cada vez máis unha escasa educación e cultura cinexética que ten no furtivismo un exemplo secular de moito arraigamento en Galicia. Esta actividade ilegal causa estragos na Costa da Morte. Por outra banda, a excesiva actividade cinexética durante grande parte do ano fan que os biotopos soporten unha excesiva presión e, como consecuencia, nunca se recuperan axeitadamente. Algúns medios de comunicación todavía emplean a palabra alimaña para referirse ao lobo, en crónicas que case nunca están contrastadas debidamente, e sin decatarse diso, fan gala dun estilo periodístico arcaico que contribúe a que medre o medo da xente de cara ao lobo. Hai unha década todavía podíanse contemplar algunha manda importante de lobos nos montes da Costa da Morte. Na actualidade, isto xa non é posible. O camiñar do lobo polas terras de Soneira e Fisterra toca o seu fin. Ese sinuoso deambular dos lobos na chaira seguirá flotando na nosa retina, mais a Costa da Morte perderá outro tesouro de incalculable valor. Sen monte, sen animais salvaxes e sen paisaxe, a Costa da Morte poderá por fin facer honra ao seu nome.